e hoxe é unha honra presentar o programa desta 62 edición que vai dende o día 1 de maio ata o día 4. É un dos cambios importantes este ano, pois son precisamente eses 4 días de feira. Apostouse por esta proposta porque entendemos que é positivo aproveitar o feito de que o 1 de maio sexa festivo e ademais coinciden en xoves e sabedes que nos pode dar pois esa ponte non ao longo do fin de semana que nós creemos que vai a ser un elemento clave para que a feira teña unha afluencia masiva de visitantes. De a denominación de orixe nós somos os encargados de facer a cata popular que se fará o venres pola tarde e o sábado todo o día e o domingo ás 2 da tarde, espero que estea todo o mundo aquí porque se van a entregar os premios da cata popular, que é algo importante tanto para a xente que cata como para as adegas que ven que os seus viños tamén son importantes dentro desta feira. Sinalar que dentro do programa da feira pois vamos a ter, como sempre, diferentes actividades, haberá show cookings con chefs de primeiro nivel, evidentemente a cata popular, que xa é un clásico dentro da programación da feira, teremos actividades e actuacións musicais despois do que é o horario do recinto festivo da Feira do Viño. Podedes consultar toda a información do programa na web e nas redes sociais da Feira do Viño do Ribeiro. Que veña todo o mundo, que temos uns viños que son unha verdadeira maravilla, o cual demostra a cantidade de premios que este ano levan colleitado, os anos anteriores tamén, e os que seguimos colleitando pois nos próximos concursos que haxa, e que, bueno, eso demostra que a xente do Ribeiro que se dedica ao viño que o está facendo estupendamente ben.